Bon día, eu son Martín Casas e neste vídeo vou ensinarvos como resetear o BIOS e establecer a secuencia de arranque. Primeiro temos que acender o computador e comprobar a configuración do BIOS, para así verificar que mudamos as configuracións. Neste caso, ao entrar en Boot Setting Configuration, vemos que Case Open Warning esteja desactivado. Despois abrimos o computador e na placa base procuramos tres pines chamados CLR/CMOS, Clear e CLR/TC ou JBAT. Unha vez feito iso, movemos o jumper da posición 1-2 a 2-3 durante uns segundos e despois o colocamos como antes. Agora voltamos a fechar o computador e ligamos, e voltando ao mesmo ponto de onde estábamos antes, observamos que a opción de Case Open Warning esta vez está activada. Obrigado pola escuta. Vémonos na Escola Profesional IE San Clemente, en Santiago de Compostela, un sitio onde podemos aprimorar e innovar o noso coñecemento.